O artista Juan Carlos Plateis regresa á súa vila para expoñer a súa obra Raíces, unha mostra composta por preto de 30 pezas nas que recolle momentos e situacións que marcaron a súa vida. Dividida en varias partes, unha delas está composta por 4 traballadoras do mar debido ás raíces marisqueiras da familia do artista. Eu veño dunha familia de mariscadoras, cando era neno iba moito con a miña familia a mariscar, e un pouco reflexan as mariscadoras da miña terra, non? É un tema moi popular, é un tema que pois, tamén na parte de atrás podemos ver uns cuadros, que é a miña etapa pictórica, que botei moitos anos facendo mariscadoras. Xunto ás mariscadoras tamén pode observarse unha muller maltratada, unha escultura para rexeitar a violencia de xénero. Outras situacións da actualidade están representadas con esculturas totalmente brancas. Unha delas mostra a dureza da guerra de Ucraína. As outras 6 sinalan diferentes consecuencias ou situacións derivadas da Covid, como un homenaxe aos que faleceron ou a vivir na corda frouxa constantemente. Estive moi sensible a todo o que estaba pasando nese momento. Bueno, desde o funambulista que temos ao fondo, que é unha persoa que está camiñando sobre unha liña moi fina, está cos brazos abertos como eu vou caer, non vou caer, tratando de manter o equilibrio. Despois temos a figura da muller que está reclamando un futuro co neno enfrente dela, e despois temos outra figura que está espida contra a paré, tamén mostrando a impotencia, non? Outra figura que está como asustado mirando as vacinas, bueno, en xeral todas sobre a pandemia. Esta, por exemplo, sinalando tamén un posible culpable, non? A obra tamén conta con outras 2 pezas que representan a persoas de grupos sociais mal vulnerables. Elas son Arturo, indixente, e Moncho, unha persoa maior en cadeira de rodas. O realismo destas 2 esculturas fai que moita xente os confunda con persoas reais. Arturo, por exemplo, podíache contar o que está pedindo, non? O indixente, de pais que mandan aos nenos a botarlle cartos ali, ou que se acercan e fanlle así a ver si se move. En fin, as anécdotas moitísimas. E isto me permite a min tamén disfrutar, pasalo ben, buscar no arte esa parte que a veces deixas de disfrutar, non? Eu divírtome facendo este tipo de traballos. Outra das partes da exposición mostra un cadro abstracto observado por 6 bustos. Esta peza reflexa a etapa de creación de obras abstractas de Plateis. A última das partes é a máis recoñecible. 5 grandes bustos de escritores importantes da nosa terra. Un deles, Valle Inclán, está situado na entrada do supermercado, dando a benvida á exposición que se pode visitar no Centro Comercial Arousa ata o 3 de setembro.